Eu pensei un pouco nos peregrinos. Eu non sei en que empezou cada un. Eu pensei nos peregrinos. Xa que por aquí pasa o Camiño Primitivo, eu chamelle Camiño Primitivo e pensei facer algo con vieira, algo da terra, o xamón, que é daqui. E nada, xogar un poquinho ca patata, tamén é daqui, e os ovos, que tamén son caseiros. Pois, por tanto. E como se chama a tua tapa e que é o que leva? E por que? Vale. A miña chamase Camiño Primitivo, leva a vieira, gulas, patata, xamón e huevos. Vai salteado, logo poñemos a patata de base, os ovos por encima rotos, e o xamón, e xa está, non leva máis nada. É a primeira vez que te presentas ao concurso? O segundo. E o ano pasado, o que quedaches? Pois non sei, non... Non ganei. Como moita xente? Pide moita sí, xente a tapa? Moitísima xente. Unhas 150 cada día. E a que precio está? A 1,50 este ano. Por que se fai esta o concurso? Para promocionar? Sí, para un poquinho para promocionar nada, os locales, os bares, os restaurantes. Un poquinho para xente que se anime. Isto promove o Ayuntamiento coa axuda da Diputación, máis o grupo de hosteleros da Fonsagrada. Dicíasme antes que cada día 150 tapas. O ano pasado saliron, eran 6 días, eu servín 1000 tapas, o sea que 1000 que contara. Que pasada. O sea, que gusta e se... Sí, a xente responde ben a este tipo de iniciativas. Fíxose un primeiro ano, pero non con concurso. Digamos que os hosteleiros nos reunimos e fixemos unha semana, bueno, un fin de semana de tapas, un pouco como experimento. A ver como podría resultar, que aceptación tería, eso. O ano pasado foi cando se decidiu facer un concurso. Este é o segundo ano. E o ano pasado participaste? Tamén. Contame con que tapa e en que posición quedaches. Quedamos en terceiro lugar e a tapa era solomillo de ternera. É que xa non me acordo. Solomillo de ternera. Bueno. Con... É que non me acordo xa. É difícil facer este prato? No, para nada, que va. Non, este non. Non ten nada fácil totalmente, sí. Vale, cantos días o concurso? Pois facémolo de luns a sábado, toda esta semana, do 22 ao 27. Canta xente? Leva unha tapa solicitada, canto costa? Bueno, pois este ano o precio fixouse para todos os establecementos igual, é 1,50€ a tapa, máis a consumición que toma o cliente. Bueno, a ver, o sea, o primeiro día que presentamos, non sei se a solicitude que terá, supoño que si é como ano pasado, moi ben, a verdad que xente, vamos, participara moito na semana. Isto está promovido polo Concello. Polo Concello de Deputación e os hosteleiros. Este tipo de iniciativas están ben para vosotros? Home, sí, por lo menos é a forma de mover así un pouco a xente, un aliciente máis para esta semana salir un pouco de tapé, senón xente sale pouco.